Exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas outra semaninha máis ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que prefiren chamar ao seguro antes que cambiar a roda do coche. Para vos vai este programa. E de cambiar rodas de coche, o mellor non vai moito, pero sí de botarse a andar e animarse a cambiar esa roda por primeira vez. Non hai millor xente para falar de primeiras veces que Lidia Veiga. Hola. E Miguel Gómez Abad. Que tal, meque? Pensei que ibas dicir que non había mellor xente para cambiar unha roda. Eu, mira para outro lado, porque para min definitivamente Claro, no. pero o do seguro, o sea, que ten de malo? Estás pagando, para eso está, ¿no? Home, a ver, Eu atrevime, quero dicir, a cambiar, bueno, atrevime como se fose unha cousa heroica, ¿no? Eso é como Pero... facerte rasparte unha rodilla e ir á seguridade social, porque total Claro. É que, como que saturas as grúas, ¿no? No, por non culpa de saturar, tonterías. Pero é unha cousa relativamente fácil Sí. para a maioría de xente, que é raro chamar ao seguro, non? Para que che veña un fulano dun guindastre a cambiar. Bueno, pero eu a roda. entendo que alguén diga, pois eu vou cara ao traballo ou vou a unha convención ou algo, bueno, vou sí, super ben claro, vestido, non quero tal, mancharme. non quero arrastrarme por aí ni mancharme. Entonces, eu entendo certas situacións Pero e contextos. Claro. maioritariamente Sí. que sempre soe pinchar nun mal momento sempre, sempre tes ese Sí, mal momento. por eso. Pero bueno, Cando pouca se xente. pincha nun bon momento. De ocio, cando Nunca. estás de vacacións. Por exemplo. No, vai ser un mal momento porque van ser vacacións. Bueno. Claro, É unha putada. evidentemente. Pero vos cambiastedes. Ti dixetes No. que non. Sí. Por eso E digo ti que non sí. son Dúas boa. veces. E que tal esa primeira vez cambiando a roda? Pero Buscaches tutorial en YouTube ou aventuraste? Sí. a mítica de buscar tutorial, eu estaba con meu pai, entonces non sei se Oye, Siri. axudoume, sabes? Entonces, Bueno, un tutorial, pero a segunda digo. vez incluso me acordo unha vez de cambiar ali na Mariña en Lugo entre varios compañeiros e tamén miráramos isto xa foi fai 10 anos ou así, miráramos cando tiñamos 20 anos, sabes? Cando tiñamos moitos o carné recén É que non sacao. é sinxelo cambiar porque moitas persoas colocan No. moi malo gato. Claro. Telo que colocar na, como se chama esa parte de ferro que vai por debaixo? Un A parte de un ferro faldón. que vai por no debaixo. No chasis. Ah. Un faldón deses. Claro, moita xente pono no plástico. Mal, porque jodes. Claro, é Sí. dobla o plástico. Barrena é- para arriba, claro, claro. É que non é cousa fácil, Falamos tamén aquí como que se fora a cousa máis fácil do mundo, é unha movida. A ver, que non te ensinan na autoescola a facer eso, Sí, claro. é verdade, antes sí. Antes, a min non me ensinaron, A min eso pareceme fatal. na época Porque dos nosos debería pais, de sí. ser unha das cousas que Sí. si che enseñaran a facer. E tamén creo que te ensinaban a mirar temas do motor, se ten aceite, O aceite. se ten augas. Sí. Agora xa non, agora... A min non me, ou son máis laxos No, ou pero non me antes, sona tanto. Antes, A ver, Que na mítica primeira clase que ti colle o coche, a min abriron un asunto e dixeronme, sí. aquí está isto, aquí O isto, aquí isto. anticonxelante, tes que botalo aquí. Conste Aquí que isto, non sei se isto siga sendo así, pero eu, cando saquei o coche por primeirita vez, porque non houve outra, pasábame que a min decíanme que podía ser posible que a persoa que me examinara me sacara para fora do coche para dicirme, señálame onde está X, e tes que sí? sabelo. Sí, Sí, no, eso sí, Ai, eso non sí. sabía. Eso sí. Chavales e chavalas que estades sacando agora mesmo o carnet, te cuidado con isto. É que Ah, cambia que moitas forte. cousas, porque ti tamén o sacarías fai 10, 8 anos por aí, non? Perdona, no. Ah, vale. No, vale. fai 9. Cando tes que renovar? Bueno, con 18. Chegou o aviso de renovación. Con 19. Ah, bueno. Bueno, entón ainda te queda para renovar un par de... Eu quería É que falar... ti e eu xa o renovamos unha vez. Sí, Eu é polo facer o menos. psicotécnico. Hai que volver a facer o psicotécnico. Pero eu quería Ah, comentar, se ti queres, a túa primeira vez. De que? A nosa primeira vez. No, a guiño, túa primeira guiño. vez... A ver, tiño apuntado para máis adiante. No, pero despachamos. Pero se queres, sí, porque xa que estamos falando de coches, Sí. se queres contar, porque a mí Encaixa ben. pareceme unha putada porque ti o fixeras ben e cagous ao final, que é a teu primeiro exame de coche. Jodíchela a primeira. No, o tema é que Miguel fixo o exame perfectamente, Sí, sí, cunha das examinadoras que... máis chungas. Bueno, que tiñan máis mala fama de Santiago. Vale, Mítica. pois Miguel, conto che que esa historia. Sí, a súa sí, historia. Miguel aprobou o exame. Sí. El iba no coche, a seminario dixille: "Don Miguel Gómez Abad, vostede fixo o exame perfectamente, Sin o práctico, leves, sin nada. sin leves, perfecto. Pódeme vostede achegarme aquela gasolineira para coller o meu coche?" Miguel levouna e o problema é que se saltou un semáforo. No. No, estaba en ámbar. Bueno, iso. No, que pasou Ah, que... pero xa pasaron o examen. No,
No, hai un vacío legal, parece ser. Estaba en ámbar e claro, eu dudei, frenei e acabei claro, o coche acabou encima do paso de peóns. No. Deberías avanzar. Debería de haber avanzado para adelante. Sí. Nunca quedarte riba Claro. dun E paso. Pero iso Foi na suspenso. segunda vez xa non che pasou. No, pero tiven dúas leves. Mandoute a segunda. Sí. O sea, díxoche que aprobaras e logo despachoute. Claro, bueno, sí, foi así. Seguía no coche, ¿no? Veume cometer Eu ese podo error. dar un truco para a xente que vai sacar o carné, que é a primeirita vez tamén. Eu fixo unha cousa, bueno, primeiro de todo, ante todo, marqueime cal era a palma que iba pa esquerda e cal pa dereita. Nunha puxe unha E, te rite, nunha puxe unha E, noutra puxe unha D. E para saber pa cal tiña que girar. E logo cheguei ali e dixenlle, señor conductor, o sea, no, señor conductor. Señor examinador. Señor examinador, que tamén mítico que era o que máis mala fama tiña nese momento. Jolín. Eu podería encender a radio e poñer algo de música. E miroume así, e dixome, sabes que te podería penalizar por pedirme isto? Ah, sí. E eu mirei pa el e dixenlle, pero podo ou non podo? É que así vou máis tranquila. Dixome, podes, muller, podes. E nada, fun aí toda tranquila escoitando a música. E isto é cousa boa, porque entonces tú relajaste, tomas a conducción non como un examen, que vai todo Dios en silencio. Se tes a sorte de ter a unha persoa que a un tutor que leves, que sea faladora, ao mellor ainda lle saca algo de tema ou así, pero de normal suele ser un momento bastante glup, Tenso, sabes? sí. Entón, pedí de música. Sí, sí. Poñede aí Radio Gallega. Pero, Ou o exército, o sea, pareceme, claro, pareceme, sí, no examen de conducir estar escoitando Este podcast. Pero pareceme bastante flipante que o sea, que che sancionen solo por pedir, o sea, que che poden sancionar por eso. Conste que a min dixeronme señorita, non señor como a Miguel. No, a mí non me dixo señor. No, eso foi son literatura. capas que está añadindo agora que a idade encima. Mira, pero falando de coches e de primeiras veces... Sí, que estamos falando como se este fora un podcast de mecánica, de coches. No, pero unha cousa que faz por primeira vez é sacar o carné. Sí. Lo sacas unha primeirita vez. Vale, eu enlazando con isto teño unha cousa a comentar. Eu a primeira vez que collín o coche xa fora de... O sea, coche na selva, sí, no tráfico, sin persona. Vigo. No. Sí, Vigo é bastante selva. Pero cando collín por primeira vez, foi meu pai nunha especie de alarde destos de confianza paternal, no, sabes, deste tipo de confianza cega que tes no teu fillo, pois debeu de darlle un ataque deses de estúpida confianza no teu fillo, nada máis sacar o carné, díxome, bueno, pois toma o coche, saco de aquí. E estaba aparcado así, super atravesado, sabes, como así en batería. Estamos aí. E collino e fixen ti. E dinlle ao diante. Pero non rascou, solo un golpe. Un pupiño golpe. E meu pai botouse así a mano a cabeza e deixoulle un número ali no parabrisas e marchamos. Pero e confiou en ti. Sí, confiou en min de forma un pouco deslavazada. E creume un pequeno mini trauma, pero aún así a que seguín eu co coche, leveino pa casa. Pero foi un pouco precipitado. Mandarmos sacar dun sitio, pero que estaba super aparcado aí sin espazo e sin nada. O teu primeiro choque, porque mini choque, pero sí, e a verdade é que non tuve, creo que prácticamente nada. Algún arañazo e pouco máis. Eu a primeira vez que aparquei o coche foi gracias a meu abuelo, que ainda vos pasei unha foto do outro día bautizando no meu coche. Pois meu abuelo colleu, me díxome, vouche aprender eu a conducir. Marchamos para o polígono ali en Arzúa, puxo dúas caixas de madeira e dixo, tes que meter o coche entre caixa de madeira e caixa de madeira. Non vas petar en nada porque as caixas de madeira non ten... E ali estuve en rinqui-ranca. Pero antes ou despois de sacalo? Antes. Bueno, isto é moi barrio baixeiro. No, eso Que barrio baixeiro, que barrio baixeiro. É moi típico de, sobre todo, concellos e comarcas rurais. Sí, porque sí. Eu vindo de Santa Comba, o primeiro que me dixo o examinador, que casualmente era dunha autoescola de Santa Comba, sí. Díxome, conduces tractores? Dixen, sí, arranque o coche. Xa daba por feito que por ser de Santa Comba... Outro día, nunha clase de teatro que lle din a uns peques, estábamos facendo un exercicio que vos hubiera gustado moito de mentir. De contar dúas historias, unha mentira e outra verdade, e hai que adivinar cal é cal. E un dos rapaces veus arriba e dixo el, eu cos meus 8 anos xa conducín 2 tipos diferentes de tractores, un chimpín, un camión e coche automático e manual. De onde era o rapaz?
De Arzúa. Verdadeiro. Verdadeiro, era verdadeiro. Era verdadeiro. Esa era a verdade. Oh. E todos en plan, falso, para que exagerado, non sei que. Verdadeiro. Efectivamente, porque os pais teñen unha granxa. Falando de primeiras veces, e sobre todo de cativos, recordades cal foi a primeira vez de algo que vos impactou? Por exemplo, no meu caso foi pelar unha mazá. Foi o meu primeiro recordo é Pero de... Carlos, Sí. eso é super lindo. Eu acórdome que miña nai deixara unha mazá enriba da mesa e para pelala, Sí. e eu acórdome que empecé a pelar relativamente ben. E sentíme moi adulto nese momento como infante. Como as patacas, sí. Sí, sí. Vos Moi tedes así algún recordo que digas, buah, a miña primeira vez facendo isto, e saiu Cando me superben. quitaron, falando de No. coches, cando me quitaron a sillita e puiden ir sentada cual humano. Ah, levaste a sillita? El ojo. Ah, Moi bueno. levar sillita. Bueno, en Arzúa, en plan, hai salvajada, pero... non Hostia, tanto. salimos de Arzúa para fora tamén, e se nos pilla o tráfico polo medio. Na miña casa decía, Carlos, agáchate que está aí a Guardia Civil. No, pero escoitame unha cousa, si ti, cando eres pequeniño de todo, ti vas, primeiro, vas nunha silla pa peques que vas do revés. Homologada esa, sí. Sí, non te acordas, porque eres No, moi pequeno. no acordo. Segundo, Ai, no. segundo, levas unha que é tabureta abaixo e logo que ten a espalda para arriba, malos respaldos para que ti si queres dormir apoyes. Que E logo quitache esta parte. Querían o equilibrio, porque incumplían a lei por un lado, pero Sí. intentaban remedialo por outro lado. Buah, e despois cando a É primeira vez que me puiden sentar diante, eso foi lo más. Ah, sí, sí, sí. Lo más. Lo más. É que eu nunca lembro ir sentado atrás. No. Joder, pois eu A mí sempre me todas. levaron Isto é ya. cousa de xente santa comba. Sí. É o que vos decía, e isto con todo cariño a miña nai, que seguramente non o facía con maldad, pero eu iba sentado no asento e se vía un coche da Guardia Civil, decía, agáchete aí no dos pés. Lechugas, E eu lechugas. metíame así, e pasaba, tal. E si paraban? Bueno, unha Miau. multa e servicio social, supoño. A mí sabes que facía meu pai? Cando metía o coche po garaxe, dicíame, ven, senta. Entonces sentábame, collía o volante Oh. e metía eu o coche po garaxe. Facía moi ilusión loca, eso. E meter as marchas, que en verdad metías el, pero bueno, eso molaba mucho. Sí, sí. E vos recordades a primeira vez que lle mentistedes aos vosos pais? Que lle que? De mentir, Ah. pero unha mentira gorda, non unha mentira de no, eu non rompín iso, Sí, no, sí, no, de Eu ten cuidado que Isto saben meus Xan pais. suscribiuse o outro día ao xerto que me Outro día aínda. Sí, Moi mal, vin aí, Xan Pois é o Veiga, máis seguidor que se escoita, no escoitanos YouTube- mentre no limpa a YouTube casa, a min chocoume que me chegou un correo electrónico que poñía Xan Veiga acábase de suscribir ao exército Que mal Che, prego. escoítame, isto xa o saben, porque é que me pillaron, que foi o peor de todo. Vou voler resumir. Eu debía ter, non sei, 6 anos. Tiña meu irmão 2. Polo tanto, este dato é como a temperatura de Miguel nas súas anécdotas. É importante porque é a graduación dos celos que tiña eu nese momento e das ganas que tiña de chamar a atención. Meus pais deixaron 500 euros en riba da mesa da cociña. Entonces, cos meus 6 anos dixen, isto ten pinta de que vale pa algo. E collín os 500 euros. en billete, ese En billete, morado. billete eran billetes grandes, rollo 100, Ah, vale. 200, Suma, claro, en plan, billete grande. Vale, pois eu collín e metinos dentro dun libro para que non souberan que os collera. Eu o caso era facelo mal, porque non tiña nin idea de que iba a facer con 500 euros, porque metelos na conta non podía, basicamente porque se iban dar conta meus pais. Pero que No. pero os deixaron a propósito, e era unha proba. No, era para pagar algo, non sei se ao mellor era para pagar E os o que deixaron sei, aí á vista? piso ou que fora. Deixáronos Joder. na cociña, ao mellor 10 minutos, pero esos 10 minutos Lidia fixo miau. Claro, E claro. vale. collinos, que pasou? O problema veu cando se estendeu a mentira nivel meus pais ás 2 da mañá baixando a andar con meus abuelos por toda a Arzúa a ver se lles caeran os cartos do banco á casa. Tío, E eu, calada, así na cama. Madre mía, que fago? Madre mía, que fago? Lidia, te los cartos? No. Lidia, gardache os cartos? No. Lidia, estás segura? No. Non te vamos castigar, de verdad. Dinos onde están os Mentira. carallo dos cartos. Levei os cartos ao colegio. Por... Que fixeches? Nada, para que miña nai non se atopara e me queda a bronca. E o asunto foi que miña nai chamou ao colegio para preguntar se eu tiña os cartos metidos na mochila. Que non me quedou máis remedio que, evidentemente, decir sí,
fun eu. Quería comprarme, eu que sei. Eras un malísima, chimpín. Pero todas as sospeitas estaban... O sea, eras a principal sospeitosa. Totalmente. Sospechosa. O sea, os cartos faltaron e o primeiro que foi Lidia, Sí, sí. onde tan? É como- Onde metiche os 500 euros? Cando nunha investigación policial xa saben Para que Disney quen World. asasinou foi esa persoa e deixan que viva a súa vida e síguena co coche, poñenlle micros. Efectivamente, pois o mismo. Pero pasaron fatal. Fatal. Coño, 500 euros. E esa primeira mentira que contaches. E tía, No, a primeira mentira tocha de que tuvo Sí, consecuencias é tocha. fuertes. Pa chamar ao colexio. Hostia, eran 500? Non, pois eran moitos cartos de Dios. Pero non és consciente esas idades, non? No, eu era o rollo de que eran cartos e jardín. Os mides en chicles. 500 euros dame para, sabes? Un palé. Sí, para un muro de chicles. E túa? Non sei, eu era de contar moitas mentiras, pero pequenas, non, sabes, medio intranscendentes, que se desvelaban a media hora ou a hora, ou de... Ou non contabas mentiras. Ou directamente non, pero sí, alguna contaba, pero non eran dese calibre mastodónico de romper imperios e crear disrupcións familiares. Ya ves, eso. Non eran, non Papá, recordo. mamá, quero vos moito, Pero eu o que sí que fixen, como eu a mañá eu reflexionei cando mandaches a escaleta e o título do programa de hoxe das primeiras veces e tal, eu reflexionei e dixen, joder, pero que as miñas primeiras veces, a maior parte delas foron malas, sabes? Foron como por exemplo? non mega traumáticas, porque ao final, bueno, vas superando e tal, ou aprobas ou te incitan ou te insisten a probar unha segunda vez e tal. Pero a maior parte, a segunda vez e terceira e aí logo vas collendo, sabes? Pero as miñas primeiras veces en xeral, por a un 95% das miñas primeiras veces, eu poño a man no lume, son primeiras veces malas, chungas. En plan? En todos os aspectos da vida. Pero por eso eu quería comentarvos 3 primeiras veces que convertíronse en últimas veces. Son cousas que non volvín facer máis Me por gusta. Hai poucas cousas, como por exemplo suicidarse, só podes facer Sí, unha hombre, vez. pero eu me refiro a esas cousas na vida que podes probar, que é a túa primeira vez e dis, no, isto non é para min, isto é horrible, non quero volver saber nada máis e retrocedes, sabes? Por exemplo? Entonces, comer orella. A orella do porco. A orella, probei. Eu pensei que dicías comerlle a orella a alguén. Comerlle a orella a alguén. No, Podía no. ser que non che gustara e dixeras, no, isto non é lo mío. Sabe No, a cera. no, hai un mosquito aquí dentro. No, unha araña que se... Sí, que poñen ovos. Sí, bueno, non vamos a entrar aí. Totalmente No, por favor, verdad. gracias. Sí. O de comer orellas, eu proveinas, evidentemente, eu de comer sempre fun de probar e logo para logo poder falar e dicir non quero máis rechazo, sabes? Mítico das espinacas, coles de Bruselas, todo eso de neno, eu máis daban, eu comía unha vez e logo dicía que non, aínda que me gustasen algunhas. Pero neste caso, o das orellas é un tema do tema este da textura Gelatinosa. cartilaginosa, sí. cartílago, sí. Entonces eu provei 2 ou 3 e tiven pesadelos da textura na boca rompéndose o cartílago, o sea, a min Ou producíame che gusta ou ódielo. Xa. Non Sí, hai un... e nunca máis volvín a probar orella porque chungo. Por exemplo, cando non sei se os acordades que antes había unha bolera en Santiago, ali en Fontiñas, Sí. pois a min invitárame nun cumpleaños unha vez e fun ali, con toda a ilusión do mundo, nefasto. Fixen o ridículo, casi caio 2 veces, medio patinei, a xente o xente que estaba no so carón, nas outras ringleiras, mirándome con vergonza allea. Provei unha vez, non volvín a ningunha boleira nunca máis. Xa sei que vamos facer polo teu cumple. Sí, No. hai unha, solo que pa cativos, pero bueno. E Igual, pasamos. nun campamento de verán, unha vez leváronnos a unhas piscinas destas de parque de piscinas recreativo, deste modo atracción, no Rollo Cerceda. rollo Cerceda. Pois unha vez e non máis, porque pillei a varios nenos impunemente facendo as súas necesidades en varias piscinas e dixen, non quero saber nada máis deste tipo de... Miguel 10 minutos antes. Debaixo da agua. Entonces, e non volvín, sabes? E desto, con 16 anos, 15, 14, estas cousas pasaronme con edades tempranas e non volvín a ninguna bolera, nin a piscinas destas recreativas, nin volvín probar orella. Tío, E así pero unha son cousas que eu creo que merecen unha segunda oportunidade. non merece segunda oportunidade Sobre nada todo deso. o da bolera e o da piscina. Sí. No, eu te xuro que teño un recordo fatalérrimo, Eu de primeiras veces malas o Monopoly. A primeira vez que xoguei ao Monopoly, O capitalismo non me gusta. no, tío, en plan, puxenme moi nerviosa. Non o pasei ben. Sí, hai primeiras veces que Pero non... estaredes comigo que hai máis primeiras veces malas que boas. Por un tema de xa de experiencia, non?
Mira, Eu creo que hai nas máis... Home, depende O porcentaxe, digo, se faz balance. de como sea o teu espírito na vida. Pero eu creo Bueno, que claro. hai mellores primeiras veces que malas. Hai máis cousas que me compensan na vida que non me compensan. A min dá a sensación que moitas veces temos as expectativas e o que nos fastidia son as expectativas que non cumplen ao final, non? Claro. E a mí, por exemplo, sempre poño un exemplo que é coa cervexa. Eu lembro a primeira vez que tomei cervexa Xa ves. e dixen, por que a xente lle gusta isto? Se está amarga, a mí non me sabe nada. Pero carambas, como a seguín tomando. Sí, Unha acabaste cousa. acostumbrando, pero bueno. Xa E ves. despois, a verdade é que o título deste programa é moi clickbait, porque a xente está esperando aquí escoitar falar guarradas, e estamos aquí A ver, falando de teño outras que cousas. dicir unha cousa. Do primeiro bico todo Dios acorda. Eso iba a comentar. Eu, donde comín máis dentes, foi no primeiro bico. Non Ratatouille. non Pero estamos houbo- falando de biquiño na boca así. biquiño ¡mua! de os primeiros biquiños que das cunha nena no cole, no. No, De bico beso. Un bico de que abre la boca Sí, de succión, excesivamente. de succión. Sí, de que dices, que fago eu abrindo como se fora a comer un bocadillo? Como un lenguao aí Sí. aspirando. Eu lembro, e creo que é algo compartido. Que a Eu, maioría sabedes de que xente- provei primeiro camán? Pois Ah, así, eso, eso. e practicaba en plan Na casa. así, a ver, como vou bicar. Pero igualmente, seguramente, ábrese demasiada boca. Despois xa dis, non Vais sabe collendo tanto. práctica, Non despois hai vas sabendo que é o necesidade. que máis che gusta e o que Claro, non. pero eso é así. E a min, con todas as primeiras veces, pásame eso. Pero hai algunhas, eso, que rechazo e que non volvín a probar, como esas 3 exemplos que vos dixen. Pero logo, eso, normalmente as primeiras veces, para min, sempre foron mal, non traumáticas, pero non ben. E logo sí, logo xa... Non cumplen as expectativas. Claro, Hai primeiras claro. veces que se quedan no intento e non Vale. teñen a característica de primeira vez. Pode non ser. sei se me sí, explico. sí, correcto tamén. Correcto. Sabes? Como que Sí. se quedaron a medias entre ser unha experiencia xa fora boa ou mala, porque non se considera. Claro. A miña primeira vez así de relacións non a considero así como É que eso... mi primerita vez, É como a sabes? cervexa. Claro, como non é pleno de todo, o sea... No, é que despois no. ti pensas, a ver, isto é unha reflexión a mellor un pouco profunda, non? Pero eu, a día de hoxe, sabendo o que sei, creo que a miña primeira vez foi moito antes do que considerei eu a miña primeira vez. Tamén. Porque, bueno, vivimos en un mundo falocentrista, Bueno. entonces, claro, Eu pensando... moitas veces consideramos a primeira vez como aquel momento no que se hai un sexo masculino e un sexo, sabes? Xa está. Xa está. Pero non é a idea. Entonces, claro, ahora penso e digo, en verdad, a miña primeira vez foi antes. E non foi con esa persona, foi con outra. Ah, E corrixes a túa historia e reescribes o pasado. efectivamente. Pero o que comentabas ti é certo. E sempre que falamos de bromas, eu poño o exemplo outra vez da cervexa. Para min, a primeira vez é como a cervexa. Non cumple as expectativas, é raro, pero polo que sexa, sigues tomando. E co tempo vai che gustando. Sí, Buscas- pero algunhas máis que outras e, por exemplo, a min a cerveza negra ao principio chunguísimo, pero logo como provei nas 3 ou 4 veces, como ten tanto corpo... Pensei que ibas a fazer outro símil. Xa No, ves. bueno, Vale. podía facer outros símiles, pero bueno, mellor... A ver, se queredes acabar... Nada, vamos a seguir nalgo falando máis de, escatolóxico, de, acabamos. de Oye, coches. escoita. 10 minutos vai gustar a tu irmán o programa. ao Pero principio. escoitame unha cousa, eu teño unha primeira vez que me parece desas primeiras veces que quedan un pouco no olvido en general e son moi importantes, que foi a primeira vez que me baixou a regla. Sí, bueno, claro, para a mitad da población é moi... Bueno, eu recordo a primeira vez que me deron unha patada nos collóns, por exemplo. Totalmente accurate. Que foi no instituto. É o mesmo. É exactamente É o mesmo. o mismo. No, é o máis posible que me podo acercar. A ti vais a un óvulo e el baixaron os testículos. Claro, bueno, estaba intentando, Me parte el culo. non estaba intentando equilibrar el dolor, pero era un momento tamén traumático é para máis, min. non ten nada que ver co dolor, porque vale, vale. foi cero Sí, din dolorosa. eso, que non, Non sí. me enterei, pero eu creo que era porque nese momento eu nadaba, no? E xusto tiñan os campeonatos galegos e tiña que entrenarse eu sí. Baixou unha regla e eu en plan, e que fago? Claro. E miña nai díxome, chica, sacou un neceser, empezou a explicarme algo que xa sabía porque tuvera unha profesora que nos dera educación sexual e eu xa sabía máis ou menos que podía utilizar e como, e dixenlle, má,
pois teño que utilizar un tampón hoxe. O sea, que a miña primeirita regla foi a primeirita vez que utilicei un Hostia. tampón. E ali me puxen miña nai axudándome. E eu, pois venga, ahora a nadar. É verdad que eso é unha movida, porque eu, por exemplo, cando adestraba, que eu facía waterpolo, Es que pas nadadoras, ojito. eu adestraba Ojalá ter rapazas. sabido antes o da copa menstrual, que houbera aparecido antes. Pero iso sempre dicíalles, sabes, con confianza de, jolín, imagínate que estás nadando, e dicir, no, cando nadas non pasa eso, O que? que che baixa. Home, Cando estás pode na pasar, auga supoño. É nadando, polo ejercicio, me imagino, pero pode pasar. cando estás aí, é cando chegas ao vestuario, que dis, chegou. Pero iso é porque estás en horizontal e de repente posto en vertical. Oh. Ou cando das a voltereta para impulsarte, sale un chorrito aí, o super. Sí. Modo volcán. Pero o de a patada nos coñóns non é coña. Eu recordo a primeira patada nos coñóns que me deron. Con cantos anos Eu foi? a primeira que din. Vamos aí. Espero que non fora o mesmo día. No, Ahora mesmo no. Eu tiña 8 ou 9 anos e fora no patio do... Jolín. Sí, fora no patio do... Eu creo que igual houve algunha antes, pero non a recordo como dolorosa de caerme ao chan, sabes, poñerme en modo billo, modo Pero feto. subiron os dous para arriba, non? Subimos, non, meteume todo para Pero arriba. con 8 anos, Quitoume 2 centímetros de tamaño esa patada. Pero con 2 Revirou xa alma. Pero con 8 anos tamén moi heavy a patada. Que Claro, mala fe, non sería Diego. Non foi, vale. non o coñecía daquela Diego. Foi no colexio, estábamos xogando fútbol e eu creo que un rapaz co que tiña meus texemaneses nese momento, tampouco era cousas de eran cousas Os gustabais? Non chegamos a eso. Pero eran cousas de nenos, o que se diría ahora que ao final hai cousas de nenos que non son tan cousas de nenos. No. Pero bueno, eso é outro tema. Pero nese caso sí que eran cousas eran tonterías. E estábamos xogando fútbol e o tipo aproveitou cando eu tiño o balón para meterme unha patada por detrás, sabes? No cúmulo Por detrás, va demais. por detrás, sí, Ostras. claro, a mí me estaban intentando... Colleu cacha, Él intentou pensaba Muy que cobarde. iba a pasar desapercibida a patada, porque como me estaba intentando sacar o balón, eu xa estaba recibindo patadas nos pés. Entón, o tipo veu por detrás e meteu unha patada no medio, porque eu estaba medio aberto así de pernas, un pouco como xufitando o balón. E aí caín, e un profesor ve uno e deuse conta de que foi a mala fe por detrás, un por encima, sí. Moi cobarde, teño que dicir. Sí, Por lo sí. menos dala diante. Sí, ti a diches por diante, a primeira vez que diches unha patada. Sí. Disfruteina tanto, E os merecía Ah, tanto. bueno, pues, Con cantos anos? Moito. moitos. Eu creo que- 27. No, pero mira, Fai diría- 5 horas. diría 16 ou así. Ah, bueno. Xa sabía que a violencia non era o camiño, pero é que a merecía tanto. Tanto. E quedou planchado no chao, non se do levantaba hasta 15 minutos despois. Sí, Que- Ninguén lle foi axudar, imagínate o tipo de persona que era. Claro. Era moi malo. A mí axudaronme. A levantarte. Arrastrame, me sacaron de la pista para que siguieran xogando os outros, no? Porque solo les importaba seguir xogando. Pero por lo menos me quitaron da pista, sabes? Pois pasou xa o programa. Que dis? Sí. En serio? No. Sí. Pero ti non traías un asunto... Pero non traías o da vida adulta e todo eso. Sí, é que xa pasou. Eu tiña varias da vida adulta. Falamos a de coches, falamos Ai, que... de todo un pouco. De mentiras. De mentiras. Sí, pasou xa a media hora. Pero tú non nos contaches nada. Contanos unha primerita vez que te acordes muchísimo. Bueno, contou a da mazá. A da A mazá. mazá é super cute. Ui, Podo esa facer- sorrisa. No. Pues non sei, unha primeira vez así espectacular. Bueno, contei o do primeiro bico, que non foi horroroso, home, pero chegou a ver. Horroroso non foi, porque foi con moito cariño. Eu da vida adulta Pero bueno. trouxen dúas. Unha delas é a primeira nómina que me ingresaron. É a declaración, a primeira declaración. No, bueno, sí, exactamente, pero a primeira nómina que Esa tamén sacou. a primeira nómina que me ingresaron, isto que vou decir, o xuro, que é certo. Claro, ves aí certa cantidade de cartos que aínda que non sexan moito, é moito para ser a primeira nese momento que ves de non ter nada, etc. E eu pensei que non era verdad, que era mentira. Eu pensei que eses cartos, o se tiña medo a gastalos. Hai xente que di que eu fundime a primeira nómina en 3 días. Eses cartos non os toquei en 2 semanas. Porque E máis, sigue los tendo aí. Non os toquei porque, claro, pensaba que si por algunha razón os gastaba e logo desaparecían, por lo que sexa, sabes, por paranoias, logo, non sei, iba a ter que unha deuda pendente co Estado e viñan ir a casa a buscar e esas cousas, locuras, sabes? E eu non os gastei, tardei en gastar eses cartos.
A primeira vez que usei vaqueiros, que non foi no instituto, foi na universidade. Mira, a primeira vez, eu de neno, miña nai poñeme slips. Uf. O normal, nunca tivo os slip. E acórdame a primeira vez que me puxo uns boxers. Foi, xuro vos que unha sensación... O cambio. Eu creo que xa falamos nalgún programa. Sí, pode ser. En serio, foi un sentirme flotando nas nubes. Xa ves. Mellor. Iso debeulle pasar o mesmo a miña abuela cando cambiou da falda para o pantalón, cos seus 55 anos. Nunca antes puxera unha falda, o sea, un pantalón, e que non iba a querer poñer o pantalón, que non ia a querer poñer o pantalón, foi poñer o pantalón, se volveu a poñer unha falda, non que lle queda de vida. Pero iso ten que ser a mesma sensación, libertad. Sí. É que flotaba, Supoño que sería a sensación que sentiches ti cando estabas subido no aire por a patada e pois caiu o dolor, pero esa sensación de flotar sentina, eu creo que foi porque pasei de usar o mellor algodón a pasar a usar sabes? Licra. Sí, no, plastiquete, sabes? Plastiquete. Xa ves. Pero bueno. Jolín, pois vai a primeiras veces, eu creo que a xente seguramente está un pouco defraudada polo clickbait Ela do esperaba, programa. claro. No, contámoslle cousas chulis. Home, que se hoxe non sacaron o carné de conducir, Xa. podedes retirarros, porque hoxe aprendeste desde mecánica que máteme. Pero sí, pasouse moi ben. Unha primeira vez foi o primeiro programa Me que tamén. Esa é unha primeirita vez tamén de sí. digna de ver. Porque Escoitar. Sí, é ver. Tamén. Eu confeso que intentei denunciar en YouTube o programa para que quitasen do mal que me veía, pero non o conseguín. Intentaba buscar a forma de que se eliminase eso de aí. De feito, eu ao principio pensei que nunca o íbamos a subir a YouTube, porque ao final te acordas que se grababan, pero cunha cámara a mal. Eu pensei que nunca se acabarían a editar. Pero veu Martín, empezaronse a editar e dixen, merda, me cago en la puta. Podían ver quedar escondidos nun caixón aí. Teño que dicir que empecéinos a reeditar para poder subilos a Spotify, porque por temas de copyright non nos deixaban subir, e agora a primeira tempada estáse subindo aos pouquiños. Toma. Que xa se pode ver tamén Que forte. en Spotify, que antes non se podía ver, só se podía escoitar. Che, o que creo que nos quedou bastante claro aquí, a día de hoxe, é que non hai edad para primeritas veces. No. É que tes toda a vida para que haxa primeiras veces. E últimas no caso de que o desees, evidentemente. Sí, como no meu caso, eu teño, bueno, a miña lista de prohibicións. Ojalá puidamos ir a unha bolera. Sí, probar, simplemente para que testes aí a outra túa vez, ¿no? Eu teño 500 euros, aí vos lo dei. Xa, esos 500 euros ao final, bueno, entendo que están nun cuadernillo rubio, nunha biblioteca de Arzúa, bueno, de Arzúa non, dun cole X. A ver quen os atopa. Como as modas estas que hai agora, que a veces vexo algún reel ou me pasan vaya hostia. Na mesa, a veces me pasan reels de xente que fai que como que deixa cousas por aí, nas estradas por aí, e di, mira, para os meus seguidores que veña a buscalo. E hai todo. Como nós, Sí, nos youtubeiras. na ranchera do autobús. Pero hai xente que deixa auténticas salvajadas. Nada. E a pregunta, Ai, é verdad. Unha pregunta para a Antes túa de acabar. admiradora. para os que nos quedastes Rápido. outro Falsa programa. admiradora. Miguel ten unha admiradora que falou con nós por privado e Miguel vai a facer probas durante 9 programas para ir soltando pistas sobre o seu número de Eso teléfono. Se a rapaza consegue adiviñar as pistas, vai se dar o seu número por privado. Pero pode xogar a todo o mundo, realmente. Veña. Son preguntas sobre os mequemequis. O sea, o que quere dicir Miguel é que está aberto a todo. No, digo que a todo e a todos. Digo que pode xogar todo o mundo se quere entrar no xogo este de adiviñar cousas sobre os mequemequis. Ten esa ansia, necesidade que eu nunca entenderei. É unha cea contigo. Na bolera. Un durum con Miguel. Un falafel que lle gusta máis. Ou que pague esa persoa. O que pague esa persoa. Que convide. Eu doulle conversación. A ver, veña, pregunta. Pista. No, este sería para o segundo número do teléfono. O primeiro é o 6. O primeiro é o 6, todo o mundo sabe, non xa fixemos a coña nos programas anteriores. Vale, a ver, estou pensando. Estate atenta. Vale. En que programa? Que non o vou nin acertar nin eu, pero bueno. Sí. Que número de programa? É difícil acertalo agora. Sí, Eu tampouco. Eu sei ca ele porque revisei, no? Pero se non o sabría. En que programa trouxo Xavi un obxeto
que el usaba para que lle trouxera os cubatas. Ah, xa sei cal é. Pa que lle trouxera. Sí. Ti. No, un obxeto. Un obxecto que lle traía Unha cubatas. Sí. Ah, como... Vale, un talismán, ¿no? Vale. Bueno, Había unha cousa que lle traía cubatas a Xavi. sí, Vale. Xavi, ti entendiches, Eu creo que él Sa- nunca comentou eso no programa, pero ti acabas de engadir información de que facía Xavi con esa cousa. Con esa cosa, vale. Con ese obxeto. Porque él creo que nunca dixo pa que traía o... Pero É isto de- está fatal por parte del para que adivine a chavala, porque ¿Por que qué? non o vai adivinar. Sí, sí. Maina, de outra Sí. pista, é de cor branco ese Sí, obxeto. sí, porque é unha cousa que só trouxe unha cousa que sirve para eso. Vale, veña. Perfecto, perfecto. Así que bueno, se o sabes, escribe por privado como fixeches da outra Como vez. se chama o obxeto? É a Como se pregunta. chama? Porque ademais ten nome e apelidos. Si, máis que o programa, como se Sí. chama ese obxeto? Si, ten nome e apelidos. Sí. Jordi Hurtado, por ejemplo. Sí. Algo así. Algo así. Vale. Así que, bueno, pues nada, deixamos ya a rapaza que revise todas as tempadas Meque Meque, donde aparece Xavi. Bueno, é nada. unha pode descartar tamén facilmente. Solo ten que ser unha primeira tempada, mira, lle fago eu a axuda. Sí. Primeira tempada ou algún programa aleatorio que 30 viñera horas de programa test para revisar. Son nada. Así que Bueno, aí se demostrará si es verdade que é unha cuenta fake, si hai interés, ese tipo de cousas. se te quere. Se me quere de verdade. Sí, aí é onde se mostra É o a túa amor. primerita admiradora secreta. Que saibamos. Que saibamos. Ao mellor non é a primeira. Claro. Non o sei. No, sabes, ti sabes. Si verás, Si é si non sabes secreta, ti. si é secreta, como vos sabrás? Pues nada, 1 millón Miguel, 1 millón Lidia, 1 millón Martín. Grazas a todas vos e todos. Haberá algunha persoa que este programa, xusto este é o seu primerito programa dos Meque Meque, esperemos que non sexa o último, e para os que levades toda a vida escoitando os Meque Meque, 1 millón e moitísimas grazas. Así que nada, sede moi, moi felices. Abur. Chao, chao, chao.